Lizardo, vamos a pedir ao público antes que nos chamaran por teléfono para que nos falaran do seu mestre favorito ou anécdotas con mestre, non sei. Pero agora quere Trixa pedirlle outra cousa ao público. Podo? Deixasme? Sí. Pois nada, como a cousa vai da volta ao cole, o que queremos que nos envíedes hoxe polas redes sociais son esas fotos que seguramente teredes guardadas no caixón como xoias, pois a típica co mapa por detrás, con mestre que arregla na man, a que se vos ocorra, pero queremos vervos no cole, porque estamos de volta ao cole. Porque eu non teño esa foto que tiñan así a xente maior. Esa xente que ten a foto, que ten o mapa de España, eu non a teño, os chavales non temos esas fotos. Eso é que perdiche. Ti non tes tampouco deso, non? Estou mirando, fleches o pelo para atrás. E tú que levas posto, que sempre te metes comigo? Galloso, menos mal que non vesti vestido de naranxa, senón parecíamos un semáforo entre os tres. Tú he mirado eso. Acordaste do meu nome hoxe ou non? Que? Acordaste do meu nome hoxe ou non? Sí, que a semana pasada tanto aprendelo e estaba Noelia. A semana pasada que xa hecho aprender, e agora xa me volvemos que hacer. Bueno, para a semana... Bueno, mentras me chames, dame igual. Exactamente. Chámame como queiras. Ven a ver o doutor Bellino logo. Vou ali Sí. del... Vale, pois veña. Bueno, pues nada. Está ben, non? Gusta chutaleco. Sí. Sí, pero... É unha chulada, pero cada vez que lle vou dar de comer ás galiñas espanto as todas. Pobres galiñas. Hola, doctor, boas noites. Boas noites, Galloso, boas noites, Teixa. Boas noites, doutor. ¡Hombre! Que hoxe un pendiente e unha bailarina. Boas noites. ¿Cómo andamos, Lizardo? ¿Qué tal, hombre? Estamos como se pode. ¿Qué? Senta ya, me toma asiento. ¿Qué tal, logo? Vexo que foi ás rebaixas. Dío polo chaleco. Home, claro. Bueno, xa para rachar. Regaloume a Guardia Civil. Mire, pai, dan ganas de tirar con él. Bueno, home, pois... Extrañame que yo dera a Guardia Civil, Porque sí. ser máis ben son de sacar que de dar, Son, Cuidado, carallo. oye, quitan máis puntos con cirujano nun quirófano, chico. O deles é quitar. Outro día viña eu da taberna co chimpín de volta para a casa. Queríame quitar o carné. Anda. Se o pensai 2 anos como quitaste ainda non vestes corte a mi desquitar. Ai, Bueno, ven usted hoxe pa vero. Entón, que o chaleco que será pa facerse ver? é para que me vean mejor. Me gusta, É que, oi, agora empecé a camiñar un pouco, porque, non sabe, o turrón, Xa. as enchentas estas Xa. todas da Navidad, non ve? Mira, Xa. collín algo de grasa aquí polo Ecuador. Dios. Entonces ando a ver se abaixo, porque... Vou dicir unha cousa, casi é máis fácil saltalo por riba que darlle unha volta. A ver como se puxo, pero como se puxo isto, na Oye. realidad, chico. Mire, pai, mire. Ah, parece que traje un balón de fútbol, caralho. Mire. Xa. Ajá, bueno, María, Dios. Que fai? Oh, pare. Hola, má. Pare que casi quero vomitar, Dios mío, pero que non xome, pero por Dios. Que noxo, pois a Shakira baila, así que a xente. Gustalle, non entendo eu porque eu non lle gusto. Xa, pero a barriga de Shakira ya súa non é precisamente a mínima, Eu aquí sin depilar. Xa, séntese. Bueno. Pero bueno, gustoume o detalle de que empezou usted a andar. E andar xa empecé desde que tiña 2 anos. Empecé a camiñar un pouco. Bueno, empezou a camiñar, Sí. vale. E digo unha cousa, está facendo usted os 10.000 pasos? 10.000 pasos? Bueno, carallo, nin que os anduvera contando, eu que sei. A ver, a grosso modo. Que me chamou? Non lle chamei nada, digo que... a bulto. Me cago na mar, A hombre, mí non pero... me insulte que lle fendo a cabeza. Pero que non está insultando, Ai, home? chamoume bulto. Vamos a ver, estou dicindo que... Aproximadamente... Se anda usted, canto anda aproximadamente? A ver se me entende. Pero a rapaza vai pasar mal. Pero despois pasámoslo para arriba. Home, a ver, aproximadamente ando como desde a miña casa á taberna. Cuidado, a ver se vai a hernear e cai 200 metros, home. Pero depois tamén ando da taberna hasta a miña casa caixando o doble. Pero como vai andar o doble se é a mesma distancia que cando ven? A distancia é a mesma, pero cando veño de volta xa trae unhas tazas e ando un paso para diante e dous para atrás. Agora non se me dá chegado. É increíble. Aí estuvo fino, sí, señor. Sí. Pero bueno, voulle dicir unha cousa, por moito que ande para diante e para atrás, coiso solo non adelgace con andar eso solo. Non adelgazarei. E mire, a dieta, está seguindo. Sí, pero non dou pillado, hostia, corre máis que a mí. A ver, vale, xa, Ai, ai. está ben de broma, pero é que, mire, deille xa, canta dieta lle dei? Deille a dieta keto, deille a dieta Atkins, deille a dieta detox, aquí xa non vexo que darlle, é que...
Ya aprendeu-nas todas. Sí, que non era fácil. Si perdías todas. Pois mire, eu das dietas todas que me dou, non me funcionou ninguna. Ninguna. A única que me funcionou algo foi cando me dou a do cucurucho, pero o generoso ao segundo día non quixo saber máis nada da dieta. Decía que lle doía a cabeza. Ya, pero sabe que pasa? Cada cucurucho, yo non se la di. Eu non lle dei a dieta do cucurucho, Non me dou usted. Eu non, agora verá usted quen lle deu, eu, desde logo. Estaría mal na taberna, eu. A xente ao ter unhas tazas de viño é médico calquera. Sí, hai moito cirujano de tabernas, é Pero certo. si, bebé. Pois mire, estou valorando, creo que a única dieta que lle pode funcionar é a dieta do veterinario. A do veterinario? Sí. Hostia, comer como un animal. Non precisamente, non. Pero mire, voulle explicar como funciona esa dieta. Mire, vamos a ver, mire. Usted ve, Que é iso? isto, vamos a ver, este é un collar poscas. Parece un peinado da Este é un collar poscas para que non se lamban, entende? E usted, como é un lambón, voulle poñer isto. Mire, xa verá, espera un momento que lle vou explicar como funciona. A ver, poña a cabeza para arriba, aí. Tese quieto, mire. Ve, mire, isto vai aquí. A ver se me vai a fojar. Nada, usted tranquilo que isto é un momentinho, mire, ve. Que parece como que é un foco do techo. Mire, ve. Aparte, sabe que outro día tragou a pastilla do can, non lle Oi. acorda? Que? É como un embudo. Bótame cerveza por aquí. A ver, deixe de cachondeo, eu tal cerveza por aí. Usted, é que non hai seriedade, home. Usted acorda o outro día cando tragou a pastilla do can? Sí. Usted imagínese que vai comer un cocido. Intente como se estuvera comendo, pronto. Ah! Veo? Hostia, pois igual vai ben. Claro, home, claro, mire isto. Isto vai mo poñer usted a mañá. Mire, cando se levante, poño cando se levante e quito cando se deite, xa verán. Cueso, Para vai. dormir quitareino, porque senón igual lle saco un ollo generosa. Están as noites moi frías para dormir fora. Non é certo. Pero para dormir pode quitalo, usted tranquilo. Pero mire, ándeme cuil 15 días, ó. Sí. Pero garantizado que adelgace, Pero garantizado, vamos. Pois Pero, nada, vámonos probar xa ahora mismo. Teña cuidado, Ala, tiño que ter cuidado ahora cando sale igual choco aí. Vai usted se perde unha mampara, claro. Bueno, no, pues, pero... chao. Sí. Que é? Tira que me pagar, digo eu. Xa me parecía a mí. Ademais, voulle dicir, mire, estas cousas de veterinario isto é moi caro. Este collar vale 100 euros. Non se ve que é de boa calidad. Claro. E 100 euros de consulta son 200 euros. 200 euros. Vale, todo sea pola salud. Tome, aí lle queda. Pero vamos a ver unha cousa. 200 euros, non 2 euros. A grosso modo, aproximadamente. A bulto, tampouco hai que ser tanto firme. Pero vamos a ver, pero este é un cachondeo todos os días. Pregúntalle. Pregúntalle. Bueno, A grosso modo. se falta un foco no techo, levo eu posto. Pregúntalle como se fai.